A ver, quen me anda a min hoxe por aí? A ver, vamos a esperar que veña un pouquiño de xente. Aí estamos. Ala, eu xa estou aquí esperando a que veñades. Así que, tan pronto como vaiades entrando, ides saludando, ides dicindo hola, que tal, ideme falando de algo para poder ter unha conversación. Eu sempre, mira, vou explicar o que me está pasando. Sempre me pasa o mismo. Como non me fala ninguén ao principio, porque eu penso que sí que hai xente que estades xa aí pendientes, pero penso que YouTube tarda como en, non sei, en poñer o vídeo, en cargalo ou algo así. Sempre penso que fixen algo mal. Déixame mirar isto. Todos os mensajes son visibles. Ahora sí, non? Se tiña os desconectados, vaya por Dios. Boas, por fin hoxe estou aquí. Hola, que tal, terra? Terra de Meijiños, hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, Cris, desde o Jaliñeiro, moi boa tarde. Que tal, que tal? Hola, Cris, como vamos? Hola, Ivette Fuentes, moi boa tarde. Sí que temos xente. Mima, pois si non hai xente, hai casi 30 personas. Pero a min empezan a salir ainda agora os vosos mensajes. Bo domingo, desde Melide, moi boas, Mercedes, que tal? María Belén Vázquez tamén. A que tal? Aquí nublado. Aquí hoxe despejou un pouquiño, pero tamén estuvo así, nublado. Hola, dende Miami. Dende Miami, pero, Ivette, eres daqui da Terriña, non? Que pasa que estás aí a vivir ou a traballar ou así, non? Porque estásme falando en gallego. Hola, sin H, gallego de toda a vida. Por aquí, por Martín, moi bo día, pero moito vento, bueno. O vento tamén fastidia bastante porque sempre parece que fai máis frío do que fai en realidad. Ana Argia, ou Arjas, ves, que se me moven os chismes todos. Boa tarde desde Barcelona, limpando na cociña a estas horas, Dios mío, pero moi tarde fixaches de comer. Ou chegastes tarde de traballar para estar limpando. Non limpes a cociña. A estas horas collese o cacharro e séntase un aquí a falar con nós. Deixa a cociña, xa a limpar as mañán, se as caso. Boa tarde, nieta de gallegas e de gallegos. Bueno, moi bien, pois bienvenida. Moitísimas gracias por estar aquí. Desde Fecha de Santiago. Elena, Fecha é un sitio, é un pueblo de Santiago. De que Santiago? De Santiago de Compostela ou de Santiago de Chile? Porque a mí non me sona Fecha, para ser un pueblo, de aquí, dijo. Que tal, Nusca, desde Ribadumia? Moi ben, Irene, estamos moi ben. Boas, desde Valladolid, e que choveu, pero agora con sol. María desde Valladolid tamén ten que ser daqui da Terriña, porque tamén escribeu nun gallego perfecto. Mis abuelos eran gallegos. Hola, desde Cedeira. Hola, Mari Bellón, que tal? Moi boa tarde. Desde Vigo, Nieves. Hola, que tal? Hola, desde Negreira. Hola, Jesús. Moi boa tarde. Que tal está o tempo por Negreira? Ten que estar un bo día. Aquí estupendo, porque non fai calor. Cris, estamos no mes de facer o calor, entón se non fai calor, non está bo tempo. O tempo está agora... escoitade que xa saleu por aquí María, dándolle a like, por favor, dadelle a like, que xa sabedes que non costa nada e a mí axúdame moito, tanto co directo como o meu canal en general. E Terra de Meiguiños tamén vos lo recorda. Idelle dando a me gusta, así me gusta. San Xoán e Fecha é unha aldea de Santiago. San Xoán de Fecha. De Santiago, pero de Santiago de Compostela. San Xoán de Fecha. Por nin idea, É que nunca escoitara, siquera. Desde Bayona, ahora asomando sola a estas horas, ti non ves? Sales directo a estas horas, desde o Bierzo. Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois está recompoñendo, pero fai aire. Jesús, tamén, aquí tamén, porque empezou onte a facer un aire aí cando caeu a tarde, ás 8 ou 9 da tarde, frío, un aire moi frío, que facía moitísimo frío. E María, non son galega. Ai, non.
Adoptáronme fai 2 anos solo, eres neofalante desde fai 2 anos, solo, os da aldea, e aprendo cada día a falar. Arrea, María, pois, bien, noraboa, parabéns, e gracias pola miña parte, pola parte que me toca. Neofalante e falando tamén xa en 2 anos, cuidado, para que pois digan que tal. Hola, casi non chego. Sí, home, Fátima, como non ibas chegar, Dios mío, que ainda estamos quentando motores, ainda estamos dando saludos, ainda estamos dicindo hola, que tal, hola, que tempo fai por aí e tal. Rosa María, arriba dedo, que nos avisa tamén Mercedes. Si vos lo está dicindo todo o mundo, e só hai 34 me gustas, así me gusta. Así que idelle dando por aí ao dedo. Eu xa sei que moita xente, porque non encontra, que eu non sei tampouco moi ben onde lle hai que dar ao dedo, pero bueno, é fácil, hai unha forma de man así, só hai que clicar clean e xa aparece un me gusta. Boas tardes, Vicos dende Vigo, perdón que chego tarde. José, chegastes a tempo, non te preocupes, estamos aquí, estábamos a esperar por ti, dixemos a todos, estábamos así a esperar, e dixemos, falta José de Vigo, non? E estuveron así a mirar, pois non chegou, bueno, pois vamos a esperar por José de Vigo. E agora que chegaste, pois nada, agora xa vamos a arrancar. Vamos a saludar tamén aquí estou eu, José Luís, desde Buenos Aires. José Luís, hola, que tal? Moi boa, tamén estábamos esperando por José Luís e máis José de Vigo. Hombre, María Souto, canto tempo sin verche por aquí, por estes lares, dijo. Está moi bo día, Nusca, coida nublado ponse moreno traballando na horta. Sí, Manolo, sí. Os nublados non evitan que nos poñamos morenos. É máis, como está nublado, dicimos, non pasa nada, pero sí que pasa, queimámonos. Depois vimos coa marca da camiseta dibujada nos ombros, é así. Ora, Nusca, voulle dar ao me gusta, así me gusta, Loli, haille que dar ao me gusta, porque senón non me cunde, haille que dar ao me gusta. Nusca, aquí chove en Basel, e seguirá aínda toda a semana. Tamén aquí vai a chover, de nada, José Manuel, estábamos a esperar, pero xa tes o café preparado, senón tamén esperamos un pouquiño, e de preparar o café, os que non preparastedes o café, que esperamos un pouquiño, dámosvos, non sei, 2 minutos ou así, vamos a seguir cos saludos e depois se entramos en meollos, se entramos en temas serios, é así. A ver, os dedos están nos 3 puntos arriba, á dereita, se se pincha neses 3 puntos aparece o dedo de darlle ao me gusta, pode ser eso, o que me está contando. Me alegro, Alma, de aprender contigo. Ai, Clemencia! Clemencia! Que nombre máis pouco usual, polo menos na miña terra. Clemencia, creo que na miña vida conocín a ningunha Clemencia, así que moi boa tarde, moi benvida, e o placer é meu. Se aprendes algo de gallego comigo, pois é como se deixara un legado. Xa non só cousas da horta ou así, ou tradicións ou así, pero se deixo unha semilliña de gallego por aí, xa me dou por super satisfeita. Hola dende Vigo, sígote sempre que podo. Por certo, atención, teño as tomateiras preciosas, sigo os teus consellos, a ver se non se estropean. A ver, este tempo, Dios mío, eu non sei se sabíades, espera, que vos lo vou a recordar. Esta semana tuve un desalisado, un contratiempo con unha seguidora, con unha nova seguidora daqui do canal de YouTube, porque puxen en un vídeo, non sei por que o titulín, que faltaban 3 días para o 40 de maio, e ainda iba a plantar as miñas calabazas, non? Que, de feito, foi así. Funas plantar fai 3 días. E hoxe, para todas aquelas persoas que aínda non vos dera desde conta, hoxe é 40 de maio. E claro, a persona esta que me escribeu sorprendeu, o sea, preguntoume, 40 de maio, que me he perdido? Non tiña nin idea, non me acordo como se chamaba, era unha chavala. E claro, vos diredes que é moi fácil de explicar, pero non é fácil de explicar, porque claro, dixo eu, como yo explico
escribindo, porque claro, se estás falando cunha persona ainda yo podes explicar ben, pero escribindo dixo, bueno, puxenlle, non? Hai un dito aquí en Galicia que di así, non? E puxenlle primeiro en gallego e puxenlle hasta o 40 de maio non quites capa nin sallo porque ainda a vella queima o tallo aunque sea de carballo. E claro, depois tuve que traducir e diredes vos, é fácil? Non é fácil, porque puxenlle hasta el 40 de maio non te saques la capa ni la falda larga, porque dime ti como dis sallo en castellano non existe, o sea, la falda gorda, larga, con enaguas, non te capas ni sallo, ni falda larga, porque aún la vieja quema. E ahora, explica ti tallo en castellano. A ver, porque tallo é un cachiño de terra no que plantas unha certa cousa. É un cachiño pequeno, o sea, un tallo. Podes ter un tallo de lechuga, un tallo de pementos, un tallo de ceboliño. Pero, claro, en castellano, que eu sepa, non existe. Aquí en gallego podemos chamar ou tallo ou tallón, dependendo se é de sementes ou de fruto grande xa para plantar, non? Entón, claro, tallo un trocito pequeño de tierra plantado con ciertas cosas, aínda que sea de carballo, non? Aunque sea de, como se di carballo en castellano tamén? Como se di carballo en castellano? Non me acordo, bueno. E claro, perde todo o sentido en castellano. La banqueta. Banqueta tamén é un tallo, pero neste caso Jesús non... Cando se fala do tallo, de que a vella queima o tallo, aunque sea de carballo, quere decir que fazo xonte que é unha xaraiba. A estas alturas do ano, Dios mío, dime como facer a cola de cabalo e como botala. Eso teño pendiente un vídeo, Loli, porque sería moi largo de explicar. Primeiro tens que ter cola de cabalo, e recomendo chetela na horta, o sea, busca, haina a vender. Despois teño que facer un vídeo que eu teño que facer, porque se pode facer de varias maneiras e dependendo como o utilices, podelo utilizar como se fose un abono ou preventivo e curativo de algunhas enfermedades. Pero, bueno, entonces, claro, dixeme José Luís que o tallo é un banco que as persoas que son desde aquí de Galicia, pois saberedes tamén o que é. O tallo é un banco pequeniño que había en todas as casas que non era moi alto. Ao mellor, pois, tiña 25 centímetros ou así de alto, todo máis. Que nos laterales tiña forma de M, despois era pequeniño, o sea, non era moi ancho siquera, non? Ese tamén se chama o tallo. Roble, moi ben, moitas gracias. Pero claro, o dito en gallego, aínda a vella queima o tallo aunque sexa de carballo, quere dicir que a vella non é la vieja, o sea, en castellano non ten a tradición literal, non significa o mismo que en gallego. Para traducir ese dito de gallego a castellano hai que contar unha historia. Non se pode traducir literalmente porque non ten sentido ningún. Porque para dicirlle a unha persona que nunca escoitou o dito que significa que aínda a vella queima o tallo, aunque sexa de carballo, eso quere dicir, a vella aquí, chamámoslle a cando fai unha especie de frío de noite sin humedad, que é como peneirar fariña, o sea, levantaste pola mañá e está todo blanco, non xeado, non con neve, é outra cousa diferente, é frío sin desfacer, é unha cousa que conocemos aquí en Galicia. Entón, cando te levantas pola mañán e está todo blanco, sin ser hielo, o sea, que é como unha humedad que non chega a ser hielo, é dificilísimo, claro, aquí dice peneirou a vella. Peneirou a vella non é que unha vella ande vese a peneirar, claro. Peneirar é tamizar en castellano, non? É como se unha persona maior imaginaria, metáfora dunha noite fría, esa sería a vella, collera unha peneira, o sea, unha criba, un tamiz cheo de fariña e andivese a
tamizar, a peneirar polas leiras todas e polos camiños. Entón, eso dixe aquí, a preguntade, que xa vou agora, dixe aquí peneirou a vella, e por iso aquele que é dificilísimo de explicar, aínda a vella queima o tallo, aunque sexa de carballo, quere dicir que a vella que anda a peneirar cos fríos que fan hasta o 40 de maio, que ven sendo o 9 de junio, estou me liando que flipas. Bueno, pois iso, dificilísimo de explicar. Vamos alá que as preguntas, porque eu non sabería traducilo. Eu tampouco, o sea, Fátima, tería que contar unha historia, e cada palabra que se di hai que explicar o que significa, porque non é traducción literal, é unha traducción metafórica. Entón, para que unha persona que non é de Galicia non vai a encontrarlle sentido ningún. Entón, teslo que traducir literalmente para que entenda a traducción, pero depois teslo que explicar, porque cada cousa significa unha aquela diferente. Hola, Alba, que tal? Un bico para Lucy. Para muxir as vacas. Verdad, Ana? Para muxir as vacas, para sentarse a estonar as lentellas, para estonar patacas na porta da casa. Todo o mundo andaba co tallo. Pero neste caso refírese a que o frío da noite che pode estropear por demasiado frío un cacho de terra no que tes plantado unha variedade de produtos. É que é difícil, Gracias polos nódulos de kéfir, de corazón, de parte de Fina. Moi ben, Fina, moi ben, se chos levaron, non? Están agora os nódulos de kéfir producindo un kéfir espectacular, porque están como queren, con este calor, os nódulos están genial. Que conste, que a ver se vos fago 2 recetas co kéfir. Unha de queso de untar, que é facilísimo, só me teño que poñer de verdade un día a gravalo e a facelo, e outra queso de cortar, de kéfir. Teño que facer, xa sabedes. Eu vou acumulando vídeos pendientes, en tarefas pendientes, teño unha lista de tarefas pendientes bastante interesante, Así que, a ver, nada, Fina, disfruta dos nódulos de kéfir e do teu kéfir. Orballo, non é orballo, Lidia, non, porque o orballo é cando é mollado. Orballa, cando orballa, está caendo agua moi menuda, moi pequeniña, pero non é peneirar a vella, non é o mismo. De Codeseda de Vilanova de Arousa, mira, eu traduzo igual en alemán, tal cual. E logo en Alemania tamén se diu de que hasta o 40 de maio non quites capa nin saio. Dice eso, Rosa? Eso interésame, Eu fago purín, dinos Loli, eu fago purín de ortigas, pero quería saber se dá mellor resultado a cola de cabalo. Eu teño en bolsiñas de infusión. Mi madriña, Loli, cola de cabalo en bolsiñas de infusión, olvídate, porque necesitas mínimo, non sei, 100 ou 200 gramos para facer nada, 2 litros. E telo que deixar ferver polo menos 10 minutos ou 15, o sea que se vai a evaporar, e dependendo para que o queiras utilizar, non é tan... Eu recomendo vos plantalo no norte, aínda que tamén direi que, bueno, seguro que me sale por aquí xente que conoce como traballa a cola de cabalo, é que insa bastante, insa por todo, porque ademais non é nin radicular, o sea, non é que tamén sale das súas propias raíces, bota brotes novos, pero tamén podeche aparecer cola de cabalo a 7 ou 8 metros de onde a tes plantada, porque o polen, non o polen, pero tamén viaxa co vento ou cos paxaros ou que sea e dáseche en calquera sitio da horta. Que é o bo que ten? Que donde non o queres, agora, cando empeza así a época de primeiros de verán, é cando empeza a cola de cabalo a expandirse con unha alegría tremenda. E claro, despois non, despois xa frena a súa creatividade. Pero, bueno, agora a principios de verán, loita por salir. É verdad que donde a tes plantada e todos os alrededores, vas a ter que estar casi todos os días tirando dela. Que é o bo que ten a cola de cabalo? Que, así como che empeza a salir por todo, cando ten, por exemplo, este tamañiño,
empeza a salir como se fora un espárrago, da mesma maneira. Empeza a brotar así como o espárrago, sale para arriba, e de que ten 3 ou 4 centímetros, se a agarras ben así, e tiras, sáleche a raíz que é sempre o triple ou 4 veces máis grande que o que ves arriba. Sabes? Fai como se fora a raíz para baixo, pero sale moi ben. Entón, haberá xente que o teña por planta invasora, que ao mellor está catalogada como invasora, non o sei, pero se a vas a usar como remedio na túa horta, recomendoche plantala, porque bruma tampouco, porque bruma é unha niebla. Unha bruma é máis como unha capa casi invisible, non? Que non che deixa ver ben ao outro lado. Non. Bruma non. Cando peneira a abella, vese todo blanco pola mañán, pero non é neve. O sea, cando lle quenta o sol desaparece. Tampouco é bruma. Hola, Nusca, moi boas tardes, María José. Aquí na miña terra tamén se dice hasta el 40 de maio. E onde é a túa terra, Roberto? Porque se me dicides na miña terra, en mi terra tamén se dice, pero non sabemos onde é a túa terra. O sea, interésame moito, gústame moito saber se os ditos populares que creemos que son daqui da nosa terra, si se din en outras terras tamén. Así que, Roberto Fernández, dime de onde eres. Bueno, se queres dicilo, tamén, non pasa nada. Non tens que dicir de onde, senón máis ou menos imagínate, pois, como eu son de Ribeira, dígoche de Galicia, sabes? Sin dar pistas, pero para saber de Palencia. En Palencia, Castilla y León, dice eso, hasta el 40 de mayo. Pero, ai, que interesante. Pregunto, Roberto, aquí o refrán completo, na miña bisbarra, o sea, na miña redonda, dice: ata o 40 de maio non quites capa nin sallo, porque aínda a vella queima o tallo, anque sexa de carballo. Dice todo eso. Porque entón o de que peneira a vella non te quite o sallo. Ata o 40 de maio non te... Nin capa. Non quites capa nin sallo. Aquí dice así. Escarcha tampouco, porque a escarcha é hielo, xa. Teñemos que enseñar o que é. Pois mira, pois pareceme moi interesante, porque ao mellor non hai por todo o mundo, claro, evidentemente. Onde teñen unhas temperaturas máis húmedas non van a ter nunca eso, porque xa se transformaría en outra cousa, e onde teñen unhas temperaturas moi baixas xa se convirte en escarcha, e non é escarcha tampouco, o sea, non é esa capiña de hielo que polas mañás ves unha folla, tocas ya a folla e es capaz de quitar unha escarchiña de hielo. Non, é outra cousa. É outra cousa que temos aquí. É un frío que se pousa nas follas e non é nin agua de rocío, nin é escarcha, é peneirou a vella. É como un polvo de talco, non sei. Collín a conversa a medias. Falades da xiada. Non, Conchi, falábamos do que hoxe é 40 de maio. Falábamos, con referencia ao dito de ata o 40 de maio non quites capa nin sallo, porque aínda a vella queima o tallo, aínda que sexa de carballo. Entonces, claro, a vella queima o tallo. A vella, que nos referimos a ese frío tan peculiar que hai, que se di aquí peneirou a vella cando te levantas pola mañán, non é xiada, claro, nin é escarcha, nin é bruma, é outra cousa. Ata o 40 de maio non quites o sallo e se volve a chover, volvelo a poñer. É verdad que tamén se di así, sí, pero non sei se Roberto, sí, tamén se di así en Palencia, dice todo eso. Aquí, eu son de Lisboa. Moi ben, Luísa, moi boa tarde, Luísa. Luísa Carballo. Ai, que nombre, o sea, que apellido máis bonito tes. Encantaríame apellidarme Carballo tamén. Bueno, Chousa tamén me gusta moito, Eu xa teño a cafetería ao lado da taza. Pensa, moi ben, Manolo, así me gusta, pois botalle aí un chanqueiro de unha copiña de algo, de Jerez ou así. Que veranía que está. Aquí fai moito calor, María José? Eu non sei, o sea, temperatura, non sei, pero máis de 20 grados, pero fijo, A ver, onde andamos? Pois,
Pois, non sei, nena. Temperatura, agora mismo, 20 grados. Ahora mismo aquí 20 grados, pero fai bochorno de calor. A mañá facía vento e estábase máis fresquiño, pero agora fai un calorazo tremendo. Xa lle din ao dedo, veña, dádelle ao dedo, por favor, que son des 115 e só hai 70 me gustas. Si estades aquí, dádelle a me gusta, non costa nada. Prometo-vos que nin quen vos vai a cobrar nada, nada. Todas as explicacións que deches son verdad. Ningunha, non é ningunha desas cousas. Bueno, vale, Fátima, é verdad, claro. É que, claro, é como explicas. O sea, poñéndote na piel de unha persona que nunca escoitou ese refrán, é que lle hai que explicar as metáforas todas que esconde o dito, porque para nós ten todo o significado, sin máis, pero intentar explicarlle a quen non entendes todas esas metáforas... Consta, bueno, vamos alá, Jesús. Por certo, Nusco, encontrei 2 sitios cerca da miña zona que venderon peramelón, pero está que cerca da miña zona que venderon peramelón, pero está anotada. Para o ano vou ter que espabilar. Que non a conseguistes? Quero dicir, ainda poden facer os brotes, porque ahora mismo, mirade, a ver, en un ano normal, abril, maio, xa poderíamos plantar, pero este ano que maio foi malo, chuvioso, oscuro, totalmente nublado, casi todos os días, vamos a tempo perfectamente en junio para plantar as cousas que tiñamos que haber plantado a principios de primavera. Así que as preguntas todas que me facedes de estarei aínda a tempo de... Sí, estás a tempo aínda. Incluso se os tomates che colleron unha peste tremenda, aínda estás a tempo de arrancar eses tomates e volver a plantar outros, porque non chega tarde. Non chegas tarde, Karina. Chegas a tempo, estamos aquí. Fixes o café? Pois, Jesús, tens que estar pendiente para o ano, claro, irlle preguntando máis a menudo, pero, bueno, a ver si tes suerte para o ano, e a consigues. Anota ali e dille que a queres. Se non é bruma, será enxebre. Típico de Galicia. Enxebre é unha cousa que é como cotián do folclore de unha zona. Non ten nada que ver con bruma nin nada. Enxebre pode ser calquera cousa. Enxebre pode ser unha casa, pode ser unha persona, pode ser unha falda, pode ser un sitio. Enxebre significa outra cousa. Non é a bruma esa. A miña pera melón papan os caracoles. En serio? Ponlle algo para os caracoles, hai cousas que teñen que se viviren, que se teñen que vivir para entendelas. Claro, a ver, tamén se poden explicar, pero direivos que me costou poñéndome na piel da persona que me preguntou, dixo, que vai a pensar que somos parvos, porque claro, non ten significado. Teñen a agotada, dinos Jesús. Bueno, pois a ver logo si... Eu penso que ainda estaban a tempo de facer esquejes para vendervos, porque ademais enraíza rapidísimo. Bueno. Hola, Nusca, dime cales son as ervas de San Juan, que estamos casi ás portas. Mira, María Isabel, teño un vídeo no meu canal de YouTube donde explico todo das ervas e, aparte, cousa moi importante para min, enseño cales son, o sea, funos buscar ao monte, explico cales son e, aparte, explico cal é a súa finalidade ao metela na agua, porque ten todas as ervas de San Juan teñen unha parte mística e misteriosa da que nos van a proteger e outra científica. Vale, por exemplo, non sei, por que se lle pon erva luísa a ajo de San Juan, non? No ramo das ervas de San Juan. Pois porque é boa como calmante, tanto se a tomas en infusión, que ademais é o que estou tomando eu hoxe, non é que tea nerviosa, tampouco, non me das pensar, estou nerviosa, pero mira, melisa, erva luísa, melisa e ajo de manzanilla tamén. Todas as ervas teñen a súa
parte mística e científica. Entonces, nese vídeo explico cada unha das plantas, cal é a parte misteriosa e de que van a proteger o noso fogar e a nosa casa, e cal é a outra parte, porque se lle bota, claro, porque ao fin e ao cabo as ervas son para algo sempre pois da piel ou para os ollos, pequenas infeccións, por eso se lle poñen as plantas. E despois tamén explico cales son as que non faltan, as que non deben faltar, e cales son as que varían, porque poden variar. Ao largo da nosa historia e a nosa geografía, as ervas de San Juan varían en función do sitio no que vive cada persona. Hai algunhas que son, esenciales, non sei, por exemplo, o hipérico. O hipérico é a erva de San Juan por excelencia, non? Pero despois hai outras moitas que se lle poñen aquí, pero en outros lados non. Entón, eu no vídeo explico as que se lle poñen, cales son as que lle podes poñer se non as tes na túa zona, que é moi probable que non atopes todas, e despois cales son as ervas de protección, porque son 7 ervas, non? As ervas de San Juan son 7. Hai 3 que son invariables, 3 ou 4, dependendo, e despois as outras podense variar. No vídeo enseño volas todas. E despois hai o que son as follas de protección, chamanse follas, non ervas, follas de protección, que se poñen tamén no ramo, pero non xa con idea de que esas follas nos protejan místicamente tal. Non, é para proteger de algún xeito misterioso por gracias á acción do fume das fogueiras da noite de San Juan, para proteger, por exemplo, a viña. Sempre hai que poñer unha folla de viña. Si tes viña, si non tes viña, non tes por que poñerlla. Podeslla poñer, pero non tes por qué. Por exemplo, unha folla de figueira. A folla de figueira é igual que a folla de viña. Podeslla poñer, si tes figueira. E se non, non tes por que poñerlla. O sea, que é como opcional, non? As follas de protección refírese que ti vas coller a túa horta as follas daquelas cousas que queres proteger, que San Juan nos proteja. Entonces, polas tamén no ramo. E despois, para finalizar, hai que poñerlle tamén flores, pero son flores, aí xa entran, son máis ben como para adornar, xa non forman parte das 7 principales, que as 7 principales, dígovos que tamén poden variar, pero entran as 7 principales, despois poñemos as follas de protección, que veñen sendo as follas das cousas que queremos proteger da nosa finca, da nosa horta ou que sexa. E despois, ou unha folla de carballo, mesmamente, se tes unha carballeira ou así, e queres que non lle entre o oídio, ou que non colla tal, ou que non se queime, pois unha folla de carballo. E despois as flores, non? Que se lle suele poñer a cana, con 2 Ns, esta que bota ahora unha flor bonitísima ahora por San Juan, que hai de varios colores, que esta sí que é bastante invasiva, e hai de moitos colores. E pois tamén se lle pon malbón, ou geranios, margaritas, pois non sei. As flores son adornos, e cada un vai a poñer o que queira. E despois, a clave dun bo ramo de San Juan, para min, é coronalo con un espiño manso, con un toso manso, que ao final, o sea, se vamos á etimología axeitada da planta, non é un toxo, porque, bueno, non sei se sabedes, bueno, hai diferentes tipos de toxo na nosa geografía, pero este que se lle chama toxo manso realmente é unha esparrajeira, o sea, un tipo de espárrago silvestre que non chega a ser comestible. Sí, que se pode comer porque non é venenoso, pero é moi delgadiño e no vídeo enseñou moi ben. O sea, hai varios e pódese ver moi ben. E este, que se lle chama toxo manso, tamén se lle chama o toxo da envidia. É como unha folla de espárrago, parece un pino, pero pequeniño, pincha, a verdad, se lle tocas toxo manso daquela maneira, pero sí que ten pinchos. E ese toxo sirve, mirade o misterio, ese toxo que se lle pon, o toxo da envidia, o toxo manso, por riba do teu florero, e pousalo na agua, sempre ten que ir pola parte de arriba, non poñelo boca abaixo.
porque o que fai é, a auga ten que ser recollida de 7 fontes diferentes, e se non tendes fontes, dame igual, o que ten que ser é de 7 marcas diferentes, porque ao collelo, non sei, pois de fonte celta, máis, non sei, a marca do Eroski, máis a marca do Día, máis, xa son de fuentes diferentes, porque a auga toda ven de fuentes. Entón, podes mandar un saludo a miña nai Isabel, é de Carballo. É que viva Carballo, home, que viva Carballo. E Isabel tamén, que manda un bicazo moi grande. Bueno, pois eso, de que recollemos a auga das 7 fontes diferentes, cas 7 plantas esenciales, hai no que poñer a serenar de noite a intemperie. A finalidade é que todo o que se queima nas fogueiras de toda a aldea ou de todo o sitio onde estades, ese fume faga a súa parte misteriosa e mágica e convirta esa auga en algo, pois eso, non? Protector do fogar, por eso hai que lavar despois a cara e tal. E o toxo ponse pola parte de arriba, que era o que iba, por motivo de que, así como a noite de San Juan é purificable, o sea, purificante, acabase o solsticio, cambiamos de primavera para o verán, o sea, como o solsticio de verán, non? Que cambia nesa noite. Bueno, saberedes a todo isto que a festa era pagana. O que pasa que, claro, como en toda a iglesia, pois, quiso botar man deso, tallada, e ao final puxo a San Juan, que realmente San Juan non é o 24 de julio, que é casi un mes antes, pero, bueno, puxeronulo aí. A min váleme chamar de San Juan, pero eu sei de onde ven. É unha festa pagana. Os seus orígenes son paganos. Entón, así como hai ese misterio purificador do fume das fogueiras, tamén poden vir maldades, o sea, pode vir que alguén che bote un mal de ollo, un maleficio, e que vai a parar a túa auga. E para iso é o toxo da envidia, para que non entren envidias nesa auga, e para que, se alguén che bota un maleficio, un mal de ollo, un abracadabra, que non entre na túa auga, porque como está a intemperie, pode entrar calquera cousa. Entón, para proteger a nosa auga de todo o misterio, o toxo da envidia, toxo manso, que non é un toxo, é unha esparrajeira silvestre, o sea, un tipo de espárrago da familia dos espárragos silvestre. A ver, hola, son Luísa desde Orense, dame moita alegría escoitarte. Moi boa tarde, Luísa. Pois a mí dá moita alegría que esteades aí un montón de xente, máis que lle deades ao like, que agora vexo que estades aí todos. Moi ben, moitísimas gracias. A ver, vamos alá. Fátima está vos berrando, dadelle ao like. Vou beber un pouco. E delle contestando aí as preguntas, porque agora se contesta a xente as preguntas que me fa. Está moi ben. A ver. Margarita, eu o hino non sei se será efectivo, por iso preguntaba. Unha pregunta, eu plantín os bulbos de cebolas e quería saber se cando nacen teñolle que facer algo ou deixoas hasta que salan para fora. Mira, Karina, supoño que sei o que me dis, ti, en vez de comprar cebolo, sacos fiiños verdes para arriba, o sea, a plantiña de cebola, ti o que comprastes foron unhas cebolletas, unhas ceboliñas así pequeniñas, supoño que sería paja virtudes, porque é a máis común que se vende nesta época, que se chama así paja virtudes, que é unha cebola grande, amarilla, non chata de todo, pero non é redonda, é así como ovalada, é moi boa cebola. Bueno, supoño que compraste unhas cebolas así, pois, do tamaño de unhas uvas grandes, máis ou menos, non? Redondiñas. Non tens que facerlle nada, o sea, entérranse a isto, 2, 3 centímetros, máis de 4 non fai falta. E non lle tens que facer nada, o sea, ti plántalas, eu tamén as plantín, que eu suelo plantalas tamén, o sea, planto cebola e máis planto esa ceboliña que me di Karina. Un bulbo de cebola, sí, seguro que é iso, e seguro que era paja virtudes, sí, é que lo sabía.
Pois non lle tens que facer nada, Karina. Vai a ser como unha cebola normal e corriente moliente, pero exactamente igual. Vai a empezar a salir o brote moi rápido, ten un crecimento bastante rápido e despois ten o tratamento de calquera cebola. O sea, que a finales de agosto, bueno, a mellor este ano hai que esperar un pouquiño máis, porque como se plantaron máis tarde, porque maio foi bastante, oscuro, frío, chuvioso, igual hai que esperar un pouco, pero normalmente o cebolo colles a finales na menguante de agosto, non? Agosto, bueno, aínda que sea a mediados de setembro, dame igual, antes de que empecen as chuvias fuertes, que non colla humedad a cebola. E podeslle facer o mismo tratamento que calquera outra cebola. Ti despois podela apañar, podela enrestrar, se queres, facer unha resta de cebolas, que este ano a ver se son capaz de facervos unha resta de cebolas, para enseñarvos como a fago eu, non é que eu faga unhas restas maravillosas, porque eu vexo verdadeiras artistas vendendo unhas restas que diste, Dios mío, pero parece encaixe de camariñas. Eu non o fago tan ben, pero as miñas non caen, quero dicir. Pero bueno, podía vos enseñar. Yo vine porque me dijeron que había empanada. Moi ben, Nelson, moi ben. Pero para comer un cacho de empanada tiñas que haber traído unha bota de viño, porque sin viño non podemos tomar a empanada. Ai, fíxome gracia, dixeronche que había empanada. De que era a empanada? Espera, a ver se alguén. O da empanada está riquísimo. Non chegas tarde, Beli, porque aínda nos falta aquí 20 minutos de mirar e tal. Perdona que tienes que resumir. Muchas personas nos contan. Fina, xa, pero cando contesto tamén a túa pregunta, ao mellor queres que xa conteste, ben, eu que sei. Resumir é complicado, en directo máis aínda. De todos os xeitos, a maioría das preguntas que me facedes teño vídeo no meu canal. Así que, veña, Fina, pregúntame de novo que estou pendiente. E tan pronto como me preguntes, respóndoche. Prometido. Vamos alá. Nelson de Bacalao, di Susanita, sí. Boas tardes desde Barcelona. Hola, Monse, que tal? Begoña Alonso, podes plantar aínda os bulbos de cebola? Sí que podes, pero o difícil vai a ser encontralos a vender a estas alturas. A ver, que pode ser que os encontres, perfectamente. Cebolas, puerros, pimentos, tomates, aínda se poden plantar, é máis que o mes de junio que estuvo, o sea, estuvo terrible. Elena, tarde pero llegué. Iso non é tarde, home, iso non é chegar tarde. Mentre se chegue, estáse ben. El vino lo llevo sin problema, pois, entonces, non vos preocupedes que vamos a sacar a empanada. Donde me están? Fátima López, vai cortando a empanada, que se chegou Nelson para Cubiño, e vamos cortando a empanada, pois, senón... A ver, estamos esperando a que Fina nos faga a pregunta. Dios mío, que senón... Bueno, empanada está riquísima, chego tarde, tal, a ver se me queda algo. Bueno, tanda de preguntas, veña, de preguntas con resposta rápida, porque senón redirijo vos aos vídeos que teño de YouTube, que claro, eu donde gano 2 pesos é que a xente me mire os vídeos que xa teño no canal, non? Entón, se teño un vídeo donde o explico ben, prefiero que miredes o vídeo. A pela melón tiven que compralo por internet. Mandaronche a planta ou mandaronche semillas? Porque se mandaron semillas é complicado, Por semillas che digo eu que, porque plantino eu non sei cantas veces coidándoas con moito mimo, moito esmero e moito cariño e non fun capaz. Tengo algún tipo de minador en alguna acelga e coliflor en las hojas. Que me recomiendas? Que arranques as follas todas que estean malas, porque un minador, non sei se o sabedes, Fátima, tiñas que facer ti unha de maíz. Fátima non era a que me preguntaba, non sei que... non, era Fina. O minador. Minador, hai moitísimos bichos que son minadores. E minadores refiérese... A ver se vos lo explico así. Imaginadevos que isto é unha folla de unha planta, calquera, limoeiros, masanseiras, acelgas, fresas, calquera tipo de planto, de folla de planta, non? Bueno, pois un minador ou un bicho normal come a folla así, non?
amordiscadas e vai quedando sin a folla. Pero o minador o que fai é meterse entre unha capa e outra capa da folla e come a folla por dentro. O sea, non fai furado nin para arriba, nin para baixo. E ti o que ves é como se fora un circuito transparente e o minador é terrible. Por que? Porque o minador está dentro da folla. Co cal, cando lle botamos algo, non lle chega a tocar. Por iso é tan complicado. O minador hai no que tratar antes de que entre na planta. Pero unha vez que xa entrou, quita todas as follas cantas vezes minadas e desfaite delas de maneira eficaz. Queimas. O mellor é queimalas. E depois vai controlando. Porque, mira, o bo que tes é que unha aselga está continuamente sacando follas do medio, non? Follas novas. Entón, si podes ir quitando follas hasta que, máis é como de un crecimento moi rápido, como unha lechuga, non? Botache unha folla cada día, ou máis, se ten un bo abono e non lle falta humedad, que non lle falte humedad, eso, vas quitando follas. E na coliflor tamén, en las hojas que... É que se o tes na coliflor, cuidado, porque a coliflor moitas follas non lle podes quitar, a unha aselga sí, porque unha aselga non para en toda a súa vida de botar follas, pero a coliflor só bota aquelas follas para botar a flor. Entón, non podes chegar a quitarlle as follas que están máis achegadas á flor da coliflor, por, valga a redundancia, porque o que fan é proteger a coliflor para que non a queime o sol, senón quedaría chamarilla, empezas a poñer fea e tal. Entón, a ver, unha pregunta, eu vexo un vídeo 10 veces, contache como 10 ou como unha? Si miras o mismo vídeo 10 veces o mismo día, conta como unha. Pero se o miras unha vez cada día, é unha vez cada día. Creo que é así, o que podes mirar é todos os vídeos. Eso sí, conta unha vez cada vídeo. Así que moitas gracias, María Aquilina. Eu preguntei algo con respecto ás fregas de ortigas, non sei se viches a pregunta, non a vin, pero vou xa contestar. As fregas das ortigas non é máis que onde che doi, non? Un sitio, por exemplo. O que se busca é reactivar a circulación para, de alguna maneira, axudar a descontracturar unha contractura que teñas en un sitio. Ten que ser leve. Non pode ser unha contractura ou unha inflamación do tendón, porque senón as ortigas non che van a facer nada. É o mismo que as fregas con caña, con aguardiente. O que buscan é un calor intenso e as ortigas ao teren eses peliños que son urticantes, por eso se chaman ortigas, non? E provocanche unha urticaria, porque son urticantes, teñen eses peliños, o que fan é reactivar a circulación aí. E ao darche a frega cas ortigas, ou con caña, ou co que sea, o que fai é busca que o músculo se quente e que se descontracture. Sabedes, cando tendes unha contractura, hai que poñer un pouquiño de calor. Bueno, pois, as fregas de ortigas, ao final, é o que buscan e o que consiguen, claro. Fina, gracias. Teño unha dúda. Las hortensias, un año me dan flores e outro non. Por que será? Muchas gracias. Pois acabasme de deixar sorprendida, porque normalmente as hortensias botan todos os anos. A non ser que o que me está así, que se me está ocurrindo, que sexa un híbrido. Un híbrido inxertado, o sea, un injerto de un híbrido hecho en laboratorio. Porque as hortensias normales, as que son blancas, azules, as rojas estas, son hortensias normales e florecen todos os anos, a non ser que teñan un problema, que colleran algunha enfermedad, que non lle dera tempo a botar a flor, non sei, a parte de algunha enfermedad, se só che botou un ano sí e un ano non, penso eu que pode ser porque é unha hortensia con unha, non sei, de uns coloridos non normales, non? É que sexa un híbrido e que estea inxertada en un pau, o sea, que un inxerto ten que ser un pau diferente ao que queremos obter, non? E que o inxerto sexa bianual, o sea, porque non todas as plantas dan os seus froitos ou as súas flores ano tras ano. Hainas anuales, hainas estacionales e hainas bianuales. E incluso hai plantas que cada 3 ou 4 anos, e plantas que cada 10 anos botan unha flor, o sea,
ocúrreseme que pode ser eso. Así que supoño que será eso. A ver, máis preguntas. Nusca teño un nojal de 7 anos e segue sen darme froito. Este ano conseguín verlle 2 froitos e caeronlle. Jesús, para o ano, moito millor. Porque, iba a te dicir, eso pasa tamén con, por exemplo, con frutales que son tropicales, non? Que tamén están inxertados e claro, moitas veces hai que traer o macho máis a femia. Ou ti compras un e dis ti, pois o meu non é inxertado e dou froito igual. Pero é que ao mellor tú vestes a gran suerte de que o teu veciño, na leira do lado, ten a femia e fan a polinización igualmente. Entón, pois, ao mellor podelle pasar eso. Mira, non desesperes, Jesús, compra outro nojal e poño ao lado. E ese nojal de 7 anos, que xa de ter un bo tronco, deixo engordar. E cando vesas que tal, se non che dá noses, córtalo e faz un asiento, faz un sillón de nojal, de madeira de nojal que plantaste ti. Son un orgullazo. E xa para deixar en herencia a túa descendencia. Así que non desesperes. Vamos allá. Me regalaron, gracias, que os repito cada pouco, así che vale algo, pois de moito mellor. Vale, gracias, Aquilina, gracias. E dediño para arriba, Xentiña, moitísimas gracias tamén. Me regalaron 2 calabacines, los tenía plantados, ya con una flor grandísima y se les cayó. Ni flor, ni calabacín, las frases sí que resisten. Queresme dicir que, a ver, que un calabacín bote flor, sendo un calabacín pequeno, non é boa señal. Eu quito-llo todo. Flores, solo lle deixo follas. Flores macho, flores femia, quito-lle todo, porque un calabacín pequeno ten que centrar a súa forza en crecer. E hasta que teña unha expansión de grande, non lle deixo ter fruto. O mesmo deberíamos facer cos tomates e cos pimentos. Parécenos que é un atraso quitarlle flores que diste, joder, que xa estaban cuajadas, ou, que guai, que teño un pimento, teño os pimentos así de pequenos e xa teñen pimentos. Non é boa señal, o sea, é señal de que ese pimento sufreu moito, o que fora, frío, sequía, falta de sol, porque é unha solanácea e precisa das súas horas do seu baño de sol diario de 8 horas, ou de 6 mínimo. Pero claro, que pasa? Que tan pronto empezou a quentar o sol, a plantiña vese que, que non me dá tempo a ter descendencia. As plantas o que queren é botar semillas para permanecer neste mundo. Entón, non é boa señal, porque non vai a crecer o pimento. Entón, habería que quitarlos. O sea, non entendín, Susanita, os calabacíns tiña plantados con unha flor grandísima. Se só era flor, era unha flor macho, o sea, non estaba aí para nada. Ni flor, ni calabacín, ni nada de nada. Morreu o calabacín tamén? Vólveme a responder, que estou pendiente. Que raro, hortensias son moi boas nas nosas terras. Bueno, pero tampouco non sei de onde é a persona que me preguntou, o sea, como se chamaba, Mercedes, non me acordo. Non sabemos de onde é, porque, claro, a mí tamén me pasa, eu estou aquí falando con vós, ás veces non son consciente, seino, pero non son consciente, non teño presente, de que non todas as persoas que estades aquí sodes da miña terra, de Galicia, porque aquí hai xente de todo o mundo. Aquí hai xente de Europa e de América. E para mí unha alegría, O sea, eu estou contentísima. E claro, a persona que me preguntou, pois non sei de onde era, que as súas hortensias, a ver se nos contesta. Estou esperando pola resposta de Susanita para lle responder. Xentiña, dadelle ao me gusta, facedelle caso a Rebeca, please. A min pasábame eso cas hortensias, porque as podaba moito. Iso tamén pode ser. Había que preguntar, porque se as podas, cuidado, e un ano que fan é botar follas, porque non lle dá a vida para botar todo, se as cortas moi por abaixo, Gracias por... Fina, pois posiblemente se as podabas moito por abaixo, ves que non me din eu de conta, pode ser que sexa iso, porque se as podas moito, e máis dependendo en que mes as podes, igual non lle dá tempo a botar as flores e máis as follas, ten que botar os brotes novos, porque as flores nos cañotos vellos non as bota, ten que botar o brote verde, claro, pois posiblemente sexa iso. A hortensia, non ves que cada vez son máis grandes? As hortensias hai nas que deixar ser.
yo tengo 2 calabacines pequeños e hoy les quité todas as flores e frutiños. Moi ben, riñóme mi brada, pero por facerche caso. Moi ben, María Luisa, mira, créeme, en menos de unha semana vasme a agradecer, porque a planta vai a coller tanta forza que se vai a duplicar en tamaño e despois vai a botar flores e frutos como unha descosida. Cando consiga ter xa unhas follas así de grandes. Non lle fixaches mal ningún quitándolle frutos a unha planta que é pequena. As plantas teñen que crecer. E respondeu-nos Susanita, no, la planta sigue, pero es lo que dices, está moi pequeña aún, casi era máis grande la flor que la planta. Claro, pasa o mismo que aos pimentos, que todo o mundo ten os pimentos este ano como moi pequeniños, polo mal tempo que lle fixo. A xente que está contenta porque a plantiña de pimentos lle ten 3 pimentos, non vai a poder, o sea, a planta esa non vai a crecer, vas a ter 3 pimentos, nada máis, os que ten esa planta nese momento, pero vais a desvivir por medralos e non poden. Entón, mellor é quitarlle o fruto, é que medre a planta. E un pimento hasta que ten polo menos medio metro non debería de botar fruto ningún. Bueno, a mellor un pimentiño así, sí, pero se se carga de pimentos medindo só 20 centímetros, non é boa cousa. Hola, estuve unha temporada sin verte e hoy estoy aquí outra vez. A donde marchaches, lo, Julia? Como tuveches unha temporada sin vernos? Yo las podaba muchísimo, pero en octubre. Pero en octubre ainda teñen flor. Non. E despois estaban preciosas. Rebeca, de onde eres? Porque podar as hortensias en outubro ainda están, bueno, septiembre, agosto, septiembre, outubro. Bueno, pois non sei. Empecé a ver o vídeo desde o principio, cheguei a tempo. Non entendín. Cusca, Nusca. Empezarás a ver o vídeo desde o principio, vale, cando o poña despois, cando o suba, vale, en diferido, perfecto. Mis calabacines se marcharon, 2 veces los planté, pero por que motivo? Porque, claro, se os plantastes, Jorge, me recuerdas? Claro que sí, Jorge, como non me vou acordar de ti, claro que sí. Moi benvido, Jorge, estuve un tempo... vale, agora xa sei, vale. O próximo fin de semana, feira de plantas ornamentales e cultivos do Baixo Miño en Goián, Tomiño. Convídovos. Claudia está nos invitando a todos a ir este próximo fin de semana, o seguinte, o sea, domingo o fin de semana, en Goián, Tomiño. Plantas ornamentales e cultivos. Pero vai un pouco tarde esa feira, non? Quero dicir, para plantas ornamentales, non sei, non sei, pero está interesante, Que é a primeira vez que se fai? Ou é algo que xa se leva facendo moitos anos? Ala, vou eu a quitar as flores tamén do meu pequeno calabacín, quítallas, Loli. De feito, fixen un vídeo o outro día pequeniño enseñando sin dolor, o sea, porque mira que quitín flores e frutos, porque, o sea, que as plantas eran pouco máis que, non sei, unha fuente para sacar a comida, un plato grande, eran así, e cada unha debía de ter, non sei, pero unhas 7 ou 8 flores, machos e femias, tiña de todo. E onde vas, criaturiña, cando as vin, dixo, a donde irá esta alma de Cristo que non ten forza para nada con 7 calabacíns aí e con outras tantas flores macho? Non pode ser, que tiña todo. E díxovos que están enormes. De feito, a ver se mañan fago un vídeo para enseñarvos o antes e o despois. Bueno, que iso fixen o día que fun á tele para ver a comparativa. Pero pasaron poucos días, pero ahora están, bueno, fabulosos. Teñen xa calabacíns grandes para poder xa empezar a comer en menos de 2 semanas. Non sei canto facerá. Bueno, non, 12, 13, 14, por aí facerá. 3 ou 14 días, pero tremendo. Nusca, podo facer infusión de melisa cas follas verdes? Margarita, podes facer infusión de cousas que sueles tomar, de calquera cousa que sexa verde. Refírome, se ti sueles tomar erva luisa ou infusión de manzanilla ou de romeo ou de melisa, de erva luisa, do que queiras, non tes por que secar a folla. Para que se secan as follas? Para ter
durante todo o ano, por exemplo, ou todo o inverno, non? Que hai plantas que de facer infusións que non as temos todo o ano. Entón, eu non as seco por nada, o sea, secoas por non ter que ir á horta cada vez que quero facer unha infusión. Sácollas, poñoas aí e listo. Non fai falta que lle dé o sol. Pero pódense tomar en verde? Pois sí. Que vas a notar? Vas a notar que en verde teñen como máis sabor. É que si o sabor máis intenso é un pouquiño como de amargo. Teñen un pouquiño máis de amargor. Ao mellor, se o notas. Se che gustan, eso non o percibes. Pero, por exemplo, se de secas para unha taza lle sueles botar, non sei, 4 follas de melisa, pregúntasme, bueno, dá igual que sea melisa que calquera outra cousa. Se lle botas, por exemplo, 4 follas de melisa, en seco, ao mellor en verde, con unha sola folla, chégache, porque vai ser un sabor máis intenso. Pero podes tomar en verde. Calquera, romeo, tobillo, lavanda, o que sueles tomar en infusión, pódelo tomar verde ou seca. Me caí, estuve ingresada e agora recuperei. Julia, pois mandamos unha apertiña e os nosos millores desexos para que te poñas ben de contado. Tes que recuperar o tempo perdido, así que tes que poñer a mirar todos os vídeos para atrás. Agora xa que te estás recuperando, que non tes moito máis que facer, a fetellar, a mirar vídeos. Que máis? A ver, eu vou. Vas á feira esa? Claudia, podesme mandar, non sei, o cartel donde se explique así para mirar, ao mellor tamén vou eu. Podesme mandar por, non sei, por Facebook, por Instagram, por Messenger, por así, para eu velo. Ou dime como se chama e apunto para buscalo eu en Facebook, se teñen, non sei, página ou así. Vale. O apio estáme floreando, é normal? Non, non é normal, dependendo de cando plantaras, Mónica, porque o apio, cando florexe, acabaselle a súa vida útil, digamos. Eu non sei como faz ti co apio. Moita xente planta o apio e cando... Deixadme beber. Ide falando aí, porque teño que mollar a garganta, porque xa falo moito e bebo pouco. Pois íbamos ao que íbamos. Aquí íbamos. O apio. Hai moita xente que o apio, cando está grande, o que fan é cortalo e leválo para a casa, non? Esa non é a miña maneira de coller apio. O sea, eu planto 2 apios ao ano, 2 chégame ben a ver, ás veces tamén se ves o que está bonito, igual traio 3 ou 4, pero son moitos, o sea, é moitísimo, porque a min o apio gústame nas sopas, nos salteados, gústame crudo, pero non en grandísimas cantidades, non? Non é o mesmo que un puerro, que son capaz de comer 2 ou 3 puerros nunha comida, non? Ou nunha crema ou así. Pero o apio gústame, pero o seu sabor, pero tal. Entón, eu o que fago é cando teño o apio non espero nin a que sexa grande. O apio ten o crecimento como unha aselga, por exemplo, non? Vai sacando sempre follas do medio, follas novas. Entón, o que fago eu é collerlle as follas de fora. Cantas follas me fan falta? 1, 2, 3, pois unhas que traio, esas, e deixo quedar o apio plantado todo o ano. Por iso só planto 2 apios, porque como lle quito as folliñas solo, as que necesito, teño apio para todo o ano. Pero, se o apio se empezou a espijar para botar flor, tes 2 opcións. Arrancalo e plantar un novo, que creo que xa vamos tarde para encontrar apio en planta para plantar, é algo tarde, pero bueno, non desistas, que ao mellor na feira esta que nos di Claudia, pode ser que encontres, se é tamén de, o sea, plantas ornamentales e de cultivos, pode ser que encontres. Así que nada, todo mundo a Goián, a Tomiño, ao Baixo Miño, vamos alá. Entón, a segunda opción que tes é deixalo grelar, deixar que a súa planta, a súa flor se estenda e se expanda, e collerlle as sementes, porque desta maneira terás para plantar ti as túas propias sementes de apio cando te apeteza. E nace rapidísimo, o sea, o apio é como a lechuga, o sea, seméntalo, en 4 días empezas a ver as plantiñas e só podes trasplantar. O sea, que tes esas 2 opcións. Suerte. A Feira de Cultivos celébrase hai moitos anos. Somos da zona
Somos de zona de moitos viveiros. Pois estaría interesante. Pois ao mellor anímome a ir. E imos. Ola, e os tomates tamén lle sacamos as flores? Si os tomates son moi pequeninos, mira, o tomate dáse super ben. O tomate, si en vez de plantar a planta así, mira o que che digo, plantas a planta así, e deixaslle solo isto de fora, vai a enraizar por todo, e vai a botar fillos por todo así para arriba. O sea, o tomate vai se cha dar ben sempre. O tomate pódelo, mi madre, mira que non podamos os tomates. Eu non, que non me gusta moito podalos, moito, pero a xente poda os tomates, mi madriña, e siguen botando fruto, flores, follas, non para. O sea que, si o tomate é pequeno, quítalle o sin dolor, porque total vai a volver, en nada, nunha semana só tes outra vez con flores. E se é moi pequeniño, bota ao mellor 4, te imagínate un tomate deste tamaño, de medio metro, que teña, non sei, 4 racimos de flores, e que en cada racimo teña 4 ou 5 tomates. Que fai un tomate tan pequeno con 20 tomatiños pequenos? Non medra máis, non lle dá tempo. Entón, esa é unha decisión que tens que tomar ti. Eu prefiero quitarlos para que a planta colla forza, total, vai a dar fruto, e así permítolle á planta darlle un espacio de tempo para que lle dé a tempo, valga a redundancia, a crecer ela, a poñerse fuerte, a engordar o tallo, a medrar para arriba e depois xa botar a fruto. Eu non teño presa porque bote fruto, nin me fai ilusión dicir eu xa teño o meu primeiro tomate na horta. Bueno, eu prefiero que se alargue máis no tempo e que me duren as plantas máis, que é ser a primeira en ter tomates. Non me fai ilusión ninguna, porque como teño a horta sempre activa de cousas, quero dicir, sempre teño cousas para comer da horta. A ver, añoro os tomates, evidentemente, porque ademais eu non suelo comprar tomates que non son meus, quero dicir, son capaz de pasar todo o ano sin comer tomate, porque claro, eu vou comprar tomate fora da miña temporada, que eu xa non os teño, non, diciembre, enero, febrero, pero que ao final non me saben a nada, e como xa disgusto, ao mellor nin os como porque os teño que tirar, porque me saben mal, porque a súa piel é durísima, porque teñen no medio como unha especie de espiña ou de cañoto aí duro, que parece unha espiña dun xurel, e ao final son capaz de pasar o resto do ano sin tomates. Teño moita gana de que estean xa os meus tomates listos, pero ainda non están. Aguanto ben. Yo esta semana hice kombucha de manzanilla y miel y está buenísima, pero si le doy la idea, a alguien, y de melisa y limón y también, bueno, o sea, que ti eres unha experta en kombucha, a ver, eu sei o que é todo eso, pero nunca tuve, non me dá la vida para tanto. Eu teño fermentando champán de Sabujeiro, o sea, que esa fermentoume genial, xo teño casi para empezar a tomar. Depois, se queredes, abro unha botella e enseño-vos como está. Está potente, Se abro a botella e deixo ir, vaiseme toda a botella entera. Fago unha cañeira aquí no chan. Pero, bueno, gustaríame saber, dinos María Belén Vázquez, saber máis sobre as suculentas. A ver, cando sacas outro vídeo. María Belén, non sei, pero debo de ter... Eu penso que uns 6 vídeos largos, dos vídeos que duran media hora ou así, sabes? Uns 6 vídeos solo sobre suculentas. E depois, vídeos cortos, reels, cuidado, porque eu suculentas se teño algúns, Despois, se queres, falasme, se ti non os encontras, fálame por Messenger ou así, por Facebook ou así, mando-che os enlaces para que podas velos, porque sobre suculentas teño un montón, que non os teño todos aínda, que hei de seguir facendo vídeos sobre suculentas. Ola, todos cheguei tarde. Pois sí, que eu tamén xa me teño que ir, que son as 9. Ola, Nusca, unha gran amiga me regalou unas plantas de espinacas. Es tiempo para plantar? Que tipo de... A ver, sí que é tempo para plantar. A espinaca podela plantar como a lechuga casi todo o ano. O sea, pero dependendo que tipo de espinaca sea. Eu teño unha clase de espinaca que se chama tetragonia, pero que non sei cal é a que che deron a ti.
A miña é para todo o ano. Bueno, non lle gusta moito o frío intenso, pero dáse moi ben todo o ano. Entón, dependendo do tipo de espinaca que che dera. Pasa o mismo que as lechugas. Hai xente que non sabe que hai clases de lechugas que se poden plantar todo o ano, hai clases de lechugas que só valen para certos períodos do ano, esa primavera, outras son... mira, hai unha que se chama como é? Maravilla de verano, outra alegría de primavera, hai outras que valen para plantar todo o ano, pero outras que se dan mellor solo no inverno. Ao mellor a espinaca que che regalaron, pois, non sei. Nusca, según o cartel da feira do Baixo Miño, foi este fin de semana. Ah, Joaquín, onde nos está? A que nos invitou, como se era? Me caches na mar. Ay, no, no es la tuya, es normal, como las del súper. Ah, pois entonces podela plantar, pero tamén che direi que se che deron a planta, a espinaca esa non ten moita vida, sabes? De que está así, sabes que coller, o sea, plantala, en 2 semanas ou así, sabes que quitar. Así que estános dicindo, Joaquín, que a feira xa foi este fin de semana. Bueno, a ver se nos lo aclaran. Que facer para que a sandía se dea ben? A sandía, primeiro, ten que ter moitísimo calor. Non lle pode faltar nunca humedad na raíz e ten que ter un sitio para se expandir ben, que lle dé o sol. E outra, hai que ter moito cuidado con que non colla o idio. O idio é un tipo de enfermedad provocada por un hongo que é como se foran uns polvos blancos que ao mellor a derriba na planta non llos ves, pero se lle das a volta, o sea, é moi claro, vese moi claro, empeza con unhas manchiñas redondas blancas, como polvos de talco, non é que sea unha mancha como unha de pintura, non, vese que son como uns polvos de talco e iso seca a sandía. A sandía calquera curcubitácea, pepinos, calabacín, pepinillo, calabazas de todo tipo, bueno, o idio hai que ter moito cuidado con el, é nada, é suerte que a sandía. A ver, comprei unha planta de arándanos e non dá salido do sitio, tene unas bolitas verdes, se las saco? Non lle saque, Raquel, porque o arándano, de feito, a xente que se dedica á plantación de arándanos non deixan que sexa máis alto que, non sei, que isto, 20, 30 centímetros todo máis, porque é productiva, o sea, que dá de pequena. Non sei como de noviña é a túa planta, pero esas boliñas verdes xa son arándanos. Bueno, tardan en crecer, ao mellor un mes, ou, bueno, 3 semanas ao mellor, desde que son as boliñas verdes, hasta que medra o arándano. É arándano rojo ou arándano azul, o sea, morado? Porque o rojo tarda menos aínda en madurar que o morado. Que facer para que se diese? Que preguntiña. Cada ano compro unha planta de frambuesas e se me seca, la riego día sí, día no. En verano llegamos a 35 grados, que hago mal. Mi má, pois é que a frambuesa dase genial. Mira, en verano llegamos a 35, pero estables, o sea, 35 é unha temperatura moi, moi alta, pero a frambuesa é que se dá tan ben que eu hasta teño que arrancala porque vai por rizoma. Un rizoma é como unha raíz secundaria que non é a que alimenta a planta, pero sí que a aguanta, non firme. E o rizoma bota como novos brotes para arriba, tío, que está seguido a arrancar. Eu pensaba que se daba ben cunha temperatura, o sea, que non me parece unha temperatura moi alta como para dicir a frambuesa non se me dá ben. O mellor falla o terreno ou o abono. Eu tampouco non abono moito, non é unha planta moi exigente en abono nin en fertilizante, pois non sei. Bueno, miña xentiña, son as 9:15. Temos que marchar, a ver se queda algunha pregunta destas que digo. A feira aplazouse. Ah, vale, Cris. Vale. Pois hai no que mirar, Vou botarlle un vistazo. Saquei os brotes de sandía. Yo saquei unos brotes de sandía melón. De sandía melón. Non sei se saldrán, pero creo que ya voi tarde. Supoño que será pera melón. Porque sandía melón non sei o que é, o mellor é unha planta que eu non conozo, non sei. Bueno,
Pode ser porque a frambuesa pode ser a planta. Non sei. Bueno, pois nada, miña xentiña, como sempre, seguro que quedaron 1000 preguntas por responder, pero bueno, respondín todas as que puden, foi unha hora moi intensa, procuro apurar a falar, pero nunca chove a justo de todas, entonces, pois nada, veña, Alicia, un biquiño tamén para todas vós, todas as persoas que estades aquí, burriño, Nusca, máis a Buriño, mira, Susa Rilo dinos, a Buriño, Nusca e máis a todo o chat, o sea, a toda a xente que estades aquí, 147 persoas agora mismo, así que tamén, Javier, chegastes para dar a despedida? Veña, moi boa noite, Flora, Terra de Meiguiños, veña, chao, hasta a próxima, chao, Fátima, Luísa, veña, biquiños para todos. Como digo sempre, que non caiga no olvido, coidadevos, portádevos ben, e sede sempre, sobre todo, moi felices.